bons días. Sí. Moi bons días. Unha delfa, unha planta venenosa. Viño o can, eu tiño un can, e cando baixo do coche andar o meu, e peguei cunha rama da delfa, e a delfa é unha planta venenosa, e é moi bonita, tiño que arrancala dali, porque xa tuve outro percance con ela, e tiño o ollo feito un Cristo, e ni me enterouse Carmen, xo di que tes no ollo, onde? Pero bueno, fui un oftalmólogo e díxome que non tiña ningún riesgo. Teño ben a tensión arterial, teño ben a tensión do ollo, o que pasa é que teño ese derrame que sei que por 15 días teño así. Eu que digo por aí fora é que me pegou a oposición. Digo yo... Si dixo aquí lévanse pero tamén se dan. Bueno, moitas gracias a todos. Falta Rafa, non ven, non? E a Santalla? Santalla díxome que quería vir ao último, outro díxome que quería vir ao último pleno para despedirse. Bueno, pois entonces con estes dúas persoas que faltan, con Rafa e máis con tal, damos comezo ao pleno, que hai a aprobación de actas de dúas actas, non? 3 actas. Ben, hai algunha alegación ás mesmas? Sí. Non hai ninguna alegación. Entón, votamos as 3 xuntas, César. Entón, votamos. Votos emitidos 19, a favor 19, queda aprobado por unanimidade para despedir o pleno último desta corporación. Desexarvos a todos moita saúde, desexarvos sorte na vida. Algúns dos que estades aquí non vades a estar na seguinte corporación, outros sí. Eu creo que dentro do que cabe e dentro dos rifirrafes políticos que tuvemos neste mandato hai un respeto, impera un respeto razonable nesta corporación. Por lo tanto, agradecervos todo o traballo que fixestedes, tanto os que os fustes a oposición como os que fomos goberno, porque queirámolo non, as dúas cousas son necesarias, e ainda que ás veces é dificultoso entenderse, non cabe dúbida que o importante é que poidamos saludarnos na rúa e que ao marxen das nosas disputas políticas non teñamos malos rollos persoales. Hai corporacións por aí adiante que salen á calle e non se saúdan, e afortunadamente non é o noso caso, e creo que iso demostra a madurez da corporación municipal de Lalín. Desexar que os novos que compoñan a corporación que traballen o mellor posible, cada un nos cometidos que quixo o pobo, da oposición ou do goberno. E a todos vos, eu creo que dos que estades aquí, non vai estar Nardo, gracias Nardo por o teu traballo, non vai estar César, gracias César, destes sí, e destes tamén, non vai estar ti, gracias Ana Belén, non vas estar ti tampouco, alá nos veremos por gusto, de vez en cando é ali o centro social tomar nota do que fai na parroquia, xa podes vir como... xa non vou pensar que ves en plan espionaje. Así que moitas gracias tamén pola túa labor, Fernando e Ana Belén. Si, non, pero aquí estou vindo de arredor. Moitas gracias, Ana Belén. A verdade é que foi un placer compartir contigo, porque ademais teño que decir que eres unha muller super respetuosa. Teño que decir que todo o mundo é respetuoso, pero uns máis que outros. Eu non son precisamente moi respetuoso, tamén o recoñezo, pero quero decir que moi ben, así que moitas gracias. Non, eu digo a verdade, neste caso non. E gracias Fernando, e gracias a Mariluz tamén, que a Mariluz vou te botar de menos, sabes por qué? Pero digo en serio, porque ti eres... Non, porque, mira, é que Mariluz estaba aí, estaba atenta, e cando tal, ao mellor, a ver, aquí hai que andarlle dando
estás falando, estás pensando en mil cousas e tens que andar co chisme, e ao mellor non lle daba, e dicía Mariluz, oye, que ali non lle deches, e tal. Tiña que darlle. Pero bueno, gracias Mariluz, seguimos nos vendo, porque ningún marcha de aquí, por lo tanto, pois, o mellor, como digo a todos, se non tedes inconvinte ou levantamos a sesión, moitas gracias, seguimos nos vendo. Moitas gracias.